esta nova xornada dentro das que celebra o Concello, tituladas Pasado, dentro do Ano Europeo do Patrimonio Cultural. Nesta ocasión contamos ademais con Enrique González, que é arqueólogo municipal e que nos vai a desenterrar o pasado da Casa dos Mosaicos ou Domus Oceanis, aberta ao público no ano 2005 e completada no 2013 e no 2015 coa apertura das ventanas arqueolóxicas. Pois eu creo que non hai nadie mellor que Quique, como coñecemos todos coloquialmente, porque participou, coñeceu e traballou en todas esas excavacións arqueolóxicas e que coñecedor pois de primeira man para desenterrar ese pasado tan rico que temos nesta cidade. E desenterralo para coñecelo, para difundilo, para respetalo e para que sepamos e sentirnos orgullosos da nosa historia, do noso pasado, de algo que temos aquí que non teñen en moitísimas outras cidades. Polo tanto, creo que esta é unha oportunidade única. Enrique González é licenciado en Xeografía e Historia na especialidade de Prehistoria e Arqueoloxía pola Universidade de Santiago, donde además realizou os anos de doutorado no Departamento de Historia. É autor de decenas de textos científicos, entre libros, capítulos de libros, artigos de revistas científicas de divulgación cultural, e participou, sigue participando en congresos e simposios tanto nacionales como a nivel internacional, ademais de colaborar na organización do comisariado de varias exposicións arqueolóxicas e formar parte do desenvolvemento de numerosos proxectos europeos relacionados co patrimonio cultural. Nada máis, eu deixo con Quique. Moitas grazas pola súa asistencia e moitas grazas tamén a Quique pola súa conferencia. Gracias, Carme. Boas tardes. Bueno, pois hoxe tócame a min desenterrar o pasado. Vamos a intentar desenterrar mosaicos, porque de mosaicos é do que vamos a falar cando falamos da Casa dos Mosaicos, valga a redundancia. A miña pretensión é un pouco facer a historia ou un percorrido pola historia dun descubrimento, da excavación, da musealización e da posta en valor e difusión da coñecida como Casa dos Mosaicos, situada ou localizada na Rúa Doutor Castro. Rúa Doutor Castro, que debe o seu nome precisamente ao insigne doutor don Juan Francisco de Castro, nado nesta rúa, e que foi sacerdote, xurista, filósofo moi coñecido na sociedade lucense. Antes de recibir este nome, alá por 1881, esta rúa era coñecida como a Rúa Batitales. E se falamos de Batitales, forzosamente e ineludiblemente temos que falar do mosaico de Batitales, que nin é ni máis ni menos co principal ou un dos principales achádegos arqueolóxicos realizados na cidade de Lugo, podíamos dicir, nos últimos 175 anos. Precisamente o ano pasado se cumpliu a efeméride do 175 aniversario deste descubrimento. Descubrimento que se produxo un 3 de setembro de 1842 ao realizar unhas obras de alcantarillado nesta rúa. Curiosamente, esas obras, debido a este achádego, foron suspendidas, xa que houve que actuar sobre o propio descubrimento, e sería a Sociedade Económica de Amigos do País a que se encargaría de realizar un pouco, digamos, a pseudoexcavación, limpeza, rexistro e documentación de todo deste gran achádego. Pero hai que dicir que este non era a primeira vez que se producía un achádego destas características na cidade e nesta rúa. Concretamente, temos referencias por parte de don José Cornide, nunha carta datada na Coruña en 3 de novembro de 1786 e publicada no Diario Curioso, Erudito, Económico e Comercial,
donde se nos fala do achádego dun resto de mosaicos nesta rúa ao construir as cimentacións da casa do lado sur, é dicir, as que ahora mesmo están en fronte á actual Casa dos Mosaicos. El fala de que este achádego se había producido 18 anos antes, é dicir, a noticia que el nos dá é de 1786, por lo tanto, o achádego debía ser producido en torno a 1768. Entendendo e comprendendo ahora un pouco que é o que vamos a ver ao longo desta exposición, este conxunto arqueolóxico e os restos que vamos a poder coñecer, digo que desta maneira entendemos mellor o porqué a conservación destes restos na rúa e o porqué a conservación de máis mosaicos na posterior excavación que se realizou no solar ou no inmoble número 20 e 22 da actual rúa do Dr. Castro. Dícenos José Cornide nesta noticia, ao falar destes restos de mosaico aparecidos baixo as casas, que era este un pavimento que, con motivo de abrir unos cimientos en la calle de Batitales, se halló como a 2 varas de profundidad, es decir, en torno a 1,60 metro, y con el ancho de más de 8 metros, en torno a 6,50 metros, sin que se llegase a terminar su largo por continuar debaixo de algunas casas. Se reconocieron igualmente las paredes laterales que tenían un friso como de media vara de alto de color rojo. Esta noticia, que aparentemente pode ser intrascendente, vai adquirir a súa relevancia e o seu valor cando, unha vez que fixemos a excavación do Dr. Castro, empezamos a reconstruir o conxunto ao que pertenecían estes mosaicos. Un conxunto que se revelou como un dos conxuntos arqueolóxicos máis significativos dentro da cidade, non só por ser un dos primeiros exemplos e o máis completo de arquitectura doméstica, é dicir, dunha casa romana na propia cidade, senón tamén por o valor que vai adquirir ao ser conservados in situ por primeira vez na cidade. Como dicía, en 1842, o 3 de setembro, a Sociedade Económica do país intervén, entre outras cousas, porque frente a donde se produzo o achádego nesta mesma rúa, na casa número 22, no baixo desa casa, tiña o seu negocio o boticario don Manuel Anselmo Rodríguez Neira, que era un destacado membro desta sociedade. Entonces, é de supoñer que él foi un pouco o que iniciou todo o proceso. Evidentemente, cando se produxo, os primeiros asombrados foron eles ao encontrarse con tal magnífico resto de musivario, porque, tal como se pode contemplar neste dibuixo que recolleu precisamente, que recolleron os da sociedade, o grado de conservación, a excelencia artística era magnífica, como se pode ver aquí, non? Bueno, o mosaico en sí mismo, os restos de mosaico, aparecían en torno a unha longitude de uns 21,72 metros ao longo da rúa, sendo algo máis ancho nesta parte, que é o ancho total da rúa, que eran aproximadamente 3,50 metros, que era justamente o lugar que ocupaba a cabeza do famoso océano. Este é o ancho da rúa, esta disposición era esta, vamos a ver mellor aquí, como localizamos o mosaico na mesma rúa, aquí temos a súa localización, temos aquí unha reconstrucción do que era, este é o edificio que ocupaba o número 2022, a actual Casa do Mosaico, onde están os restos, bueno, e aquí, este sería máis ou menos a superficie que ocupaba a casa, e como vemos aquí, o mosaico ocupaba en ancho prácticamente toda a rúa. Descubriron o ancho da rúa. Sin embargo, neste tramo era un pouco máis estreito, porque isto realmente era o proxecto que iba a ocupar o alcantarillado. É de supoñer que, evidentemente, cando empezaron a facer as obras, non o sabemos con exactitude, pero eu preveo que as obras se iniciaron por aquí, por a Conde Pallares. Esta era a dirección hacia a Praza Maior, e que estaría Conde Pallares. Porque, entre outras cousas, no momento do achádego, se nos fala tamén da destrucción dun resto relacionado con este mosaico, donde se podía contemplar a figura dun ciervo saltando sobre unhas follas de acanto e da parte posterior dun tigre. Vamos a ver como despois isto o podemos englobar dentro do conxunto musivario. Por lo tanto, alúdese a que a desaparición destes restos posiblemente foi como consecuencia de que os propios obreiros, cando empezaron a obra, ao facer a obra, os destruíron sin darse conta. Sin embargo, hai outras noticias que nos aluden
a que desapareceron porque no momento do seu achádego os excavadores, é dicir, os membros da sociedade, intentaron recuperar algún destes fragmentos pegando sobre unha base dunha tabla e ao intentar levantalos, como daqueles procedimentos non eran moi axeitados, se lle rompeu. E de aí que eles utilizasen, digamos, como desculpa o feito de que foron os obreiros os que destruíron o mosaico. Todas estas noticias relacionadas co achádego están recollidas nun informe que foi elaborado un ano máis tarde, en 1843, por Francisco Jesús Armesto e Antonio Luis Arnau, que eran membros desta sociedade. En este informe se recollen de unha forma moi precisa e moi detallada todos os detalles relacionados co achádego, así como a descripción, as características, e o máis importante de todo é que nos dan as medidas exactas de cada un dos elementos que aparecen aquí. Desde as bases das columnas, que serían estas, dúas bases de columnas, hasta o ancho da franxa da cabeza do océano. De feito, mencionan que a cabeza medía en torno a figura da cabeza en torno a uns 80-90 centímetros. Describen perfectamente a existencia dos muros. Estos son dunha pedra marmolada, que sería a entrada que separaba estes dos ámbitos, a existencia duns muros que delimitarían o mosaico. É dicir, son datos de gran relevancia para entender hoxe mellor o que era o mosaico de Batitales e o conxunto arqueolóxico de Batitales. Bueno, vamos a ver un poquinho máis adiante, cando falemos dos outros restos musivarios que apareceron nos baixos da Rúa do Dr. Castro, un pouco para entender mellor o que era o mosaico en sí, o que significaba. Non é de extrañar que cando apareceu este mosaico, como dicía, lles causara gran impresión. Entonces, xa nese momento, eruditos como eran os membros da sociedade, empezaron a facer a súa interpretación. Bueno, hai que dicir que esta sociedade, a Sociedade de Amigos do País, eran unha asociación, bueno, realmente non estaban por toda España. Aquí había que era a Sociedade de Amigos do País de Lugo. Eran asociacións que naceron en torno á segunda mitad do século XVIII, fomentada fundamentalmente polo rei, por Carlos III, e tiñan por finalidade difundir as novas ideas e os coñecementos técnicos e científicos da ilustración. De aí que mostraran tanto interés en este tipo de achádegos. E, de feito, a partir desta data, é dicir, do seu descubrimento, e prácticamente hasta a extinción desta sociedade, a súa misión foi preocuparse por a conservación e por a divulgación deste mosaico. Hai que dicir que, precisamente, desde a data do descubrimento hasta a súa extracción definitiva, como vamos a ver agora ao longo deste relato, o mosaico estuvo suxeto a unha serie de vicisitudes que condicionaron tanto a súa existencia como o seu posterior rescate. Bueno, dicía que na primeira interpretación que fan destos restos, claro, o primeiro que lle chama a atención é a gigantesca figura da cabeza de océanos. Como se ve aquí, está enmarcada nunha escena marina, acompañado por, aquí se ve uns delfís, motivos mariños, peixes, moluscos, representación da agua, é dicir, unha escena de contenido marítimo. Entón, a primeira interpretación que se fai é que, evidentemente, isto tiñan que ser os restos dun templo. Era a primeira interpretación que se faría cando aparecían uns restos romanos de certa entidade en Lugo, evidentemente eran dun templo. Ademais, incluso, podía ser hasta interpretado como un templo a Diana, porque hai que dicir tamén que entre os escombros que cubrían estes restos apareceron cantidad de restos relacionados con, como son apareceron nas excavacións, materiais de construcción, cerámica e moitos restos óseos de animais. Entón, eles asociaban tamén esos restos de animais co culto a Diana, etc. Había outras interpretacións, destas primeiras interpretacións que se fixeron en relación con o mosaico, que asociaban a figura do océano ao Miño, ao río Miño, por aquilo de que era unha representación simbólica e idílica do que era o río Miño. Bueno, vamos a ver como despois o significado simbólico desta representación realmente ten outro sentido, non? Dicía antes que un dos que motivou o estudio e a conservación deste mosaico, bueno, o mosaico apareceu e a primeira solución que se adoptou foi a de cubrilo cunhas lousas que permitisen, bueno, primeiro co protexeran e nun dos laterais, justamente aquí, perdón, ao lado da casa, en frente á casa, onde estaba a casa no baixo do boticario, aquí abriuse, deixouse unha trampilla para que a xente que o quixera ver o pudera observar desde a calle, non? O curioso é que neste mesmo momento en que se produce o achádego,
os propios membros da Sociedade Económica do Amigos de País do Lugo xa inician as xestións necesarias para levar a cabo un primer proxecto do que podíamos denominar, como xa comentou o meu amigo Cheta Reboredo nun artículo magnífico que publicou con motivo da efeméride do descubrimento do mosaico, a primeira paleoventana de Lugo, non? Porque este proxecto consistía en montar unha estrutura sobre o mosaico, de feito falan dunha especie de rotonda de 24 varas, é dicir, de ancho, de 20 metros de largo, sostidas por 20 columnas de ferro, con bastidores de vidreiras de 6 pés, é dicir, de 1,67 m de alto, e sostidas a beiras rúas por un cornixón apoiado no fondo da rúa. É dicir, ni máis ni menos que o precedente das primeiras ventanas arqueolóxicas que recentemente acabamos de facer ali. A primeira intención xa foi mostrar o mosaico ao público coberto por unha ventana, é dicir, por unhas vidreiras. O que pasa que este proxecto, en realidad, ascendía unha cantidade desorbitada para aquela época, que eran 13.248 reais, e por eso desistiuse de facer o proxecto. Por lo tanto, o mosaico quedaría protegido por estas lousas e só visible nun dos seus laterais por esta trampilla. Dicía antes que no baixo do comercial da casa habitaba tiña o seu negocio boticario do Manuel Anselmo Rodríguez Neira. E cando viu o descubrimento, o sea, cando apareceu o mosaico, el deuse conta da importancia do mosaico e comprobou que, efectivamente, os restos, como se podía ver aquí, se prolongaban baixo a cimentación da súa casa, tanto hacia a fachada norte como a fachada sur. Entón, que fixo? Fixo unha pequena excavación no seu baixo comercial e o que paseu foi os restos do mesmo mosaico. É dicir, ele abriu unha especie de burato no baixo da rebotica da súa casa e que se encontrou, tuvo a gran suerte de encontrarse con dous fragmentos do mesmo conxunto. En realidad, estamos falando de mosaico, pero en realidad é que hai que dicir que son dous mosaicos, porque estaban separados por un muro. Este mosaico pertenecía a un ámbito e este outro pertenecía a outro, como vamos a poder depois demostrar. Bueno, pois a prolongación destes mosaicos témola aquí, con estes dous fragmentos. Este vemos que ten grandes similitudes con este, representa os mesmos motivos decorativos, en cambio este xa ofrécenos un motivo novo, que vamos a poder entender despois. Pero el realmente foi avispado, o que fixo foi abrir ese burato, descubrir ese mosaico e facer o mesmo que na rúa, poñerlle unha trampilla para que aquela xente que quixera visitalo pudera comprobarlo in situ. A gran suerte que tuve en este tipo de achádegos, ao contrario do que suele suceder na maior parte das excavacións arqueolóxicas hoxe en día, é que os mosaicos apareceron intactos, perfectamente conservados, entre outras cousas porque pasara moito tempo e aquí estaban perfectamente cubertos por recheos e por escombros. Ben, coñecemos mellor estes mosaicos por un dibuixo que se realizou nesta mesma época. Estamos falando en torno, el probablemente pouco tempo despois do descubrimento do mosaico da rúa, debo facer este descubrimento no seu baixo, e sabemos da existencia dun dibuixo, que este que está aquí, que está na Academia de Historia de Madrid, que, aínda que na documentación da Academia, que é onde está recollida prácticamente toda a información relacionada con batitales, se nos dice que o propio Anselmo Rodríguez mandoulles á Academia un dibuixo. Non sabemos exactamente era este o dibuixo. O certo é que ali, hacia 1850 aproximadamente, hai un periodista, xornalista, que é Antonio Neira de Mosquera, que é natural de Santiago de Compostela, que estaba moi relacionado coa Academia, e o tío colaboraba moito co Seminario Pintoresco Español, que era un seminario que daquela época tiña bastante resonancia, e o que fixo foi mandarlle á Academia unha reproducción do mosaico que aparecera no baixo de Anselmo Rodríguez, do boticario. Ao mesmo tempo, dícese na documentación que lle envía un fragmento do mosaico. Non sabemos se o fragmento pertenecía a o que aparecera no baixo do boticario, ou era un dos procedentes da rúa, non dos que se perdera na rúa. Ben, o caso é que
Digamos que este é un documento tamén excepcional para poder despois poder comprender todo o conxunto musivario, porque aquí tamén se representa con gran detalle, como decía, este é parte do mosaico que vimos antes, este é un novo motivo, pero aquí, neste cachiño, vemos como aparecen restos dunha decoración tamén de ambiente marino que vai poñer en relación co mosaico da escena de océanos. Como vemos, é a mesma franxa decorativa. Bueno, este Neira de Mosqueira, que é este personaje que temos aquí, como digo, en 1850 publica, el manda o informe prácticamente en torno a un pouco antes destas datas, e posteriormente, en torno ao 13 de... O sea, en 1850, en torno ao 13 de abril, saca unha publicación no Seminario Pintoresco Español na que reproduce o mismo dibuixo, aínda que hai certas diferencias. A cuestión é que este dibuixo está firmado por un dibujante diferente ao que víamos antes, por eso a dúda de se trata ou non se trata do mesmo dibuixo. Bueno, posteriormente, en torno a 1860, aparece por Lugo nunha visita que realiza por os territorios do norte a reina Isabel II. E faise acompañar por un cronista para que vaya relatando un pouco todo o seu viaxe. Este cronista non era ni máis ni menos co eximio arqueólogo e historiador don Juan de Dios de la Rada y Delgado. Coñecedor do achádego do mosaico de Batitales, quere visitalo in situ e realiza un informe exhaustivo que formará parte da crónica esta que acompaña a visita da raíña. O interesante deste informe, que aparte de facer un relatorio sobre as condicións nas que estaba o mosaico, xa se nos dice daquela, estamos falando de 1860, é dicir, xa habían pasado uns cuantos anos, que o mosaico estaba coberto por moita sociedade, que as augas que circulaban por a rúa estaban filtrándose por encima do mosaico, estaba afectándolle a súa conservación. Non obstante, ele reproduce este dibuixo que temos aquí, no cual aparentemente non sabemos se de forma fidedigna ou reproducindo tamén ao mesmo tempo o anterior dibuixo que se fixera por os membros da sociedade económica, bueno, fai unha reproducción entendemos que do mosaico tal como estaba nese momento. Xa se ve aquí perfectamente como aquí o mosaico, nesta zona aquí aparece cortado, é dicir, esta era a parte que quedaba visible debaixo da rúa e que quedaba visible tamén por as trampillas que habían deixado encima da propia rúa. Bueno, el xa advirte, Juan de Dios da Rada Delgado advirte do mal estado no que estaba o mosaico neste momento, máis que nada por as augas, porque, como dicía antes, a obra do alcantarillado non se chegou a facer naquel momento, porque o mosaico, digamos que incidía na realización desas obras, deronlle, en este caso, máis prioridade á súa conservación, e, en contra do criterio dos veciños, o alcantarillado non se le chegou a facer, por lo tanto, as augas sucias que discorrían por a propia rúa, claro, era un perxuicio porque se filtraban aquí onde estaba o mosaico e iso iba pouco a pouco afectando. Bueno, posteriormente, en torno a 1877, o propio Juan de Dios de la Rada y Delgado realiza tamén un informe que dirixe por encargo da Academia, tanto sobre os restos da rúa como sobre os propios restos do mosaico que estaba no baixo da casa de don Anselmo Rodríguez. E advirte de que o mosaico non estaba en moi boas condicións. Bueno, ao longo destes anos, como dicía, desde o seu descubrimento, hai unha preocupación por parte tanto dos académicos como por parte das autoridades civis a nivel provincial como a nivel municipal. Entonces hai unha serie de escritos que conservan un expediente da Academia que se intercambian entre a Academia e o Goberno Civil, porque dá esa circunstancia que o gobernador provincial neste momento tamén ocupaba a presidencia da Comisión de Monumentos Históricos e Artísticos da provincia de Lugo. Entonces, non sei se por ese cargo ou por o realmente o interés que el tiña sobre as antigüedades, mandou diversas cartas á Academia manifestándolle a súa preocupación polo estado no que se conservaba o mosaico de Batitales, dado que as augas estaban circulando por encima del e perdían os colores, parte dos fragmentos, parte das teselas do propio mosaico. Hai, como digo, unha serie de intercambios de informes, cartas e oficios entre ambas autoridades.
nas que se manifesta esta preocupación, e nunha delas o propio gobernador civil dirixe a Academia pedíndolles unha solución para poder extraer o mosaico. De feito, dícelles se había algún método que se pudera emplear para poder extraer o mosaico. Bueno, desde a Academia levan estes informes aos seus especialistas, entre eles, como dicía, Juan de Dios de la Rada Delgado e outros especialistas, digamos, preparados no que era con coñecementos sobre a extracción de mosaicos e pinturas que se habían producido en outras partes da península, e explicarlles un método que daquel momento é o que se utilizaba, que consistía máis ou menos en pegar un pouco cunha resina unhas telas sobre o mosaico para poder arrancalo. Non obstante, non recomendaban este método porque podía producir un deterioro bastante grave sobre o mosaico, é dicir, que non estaban moi seguros del. Entón, o que facían era recomendar a conservación do mosaico onde estaba, in situ, pero ao mesmo tempo buscar unha solución para darlle encauzar esas aguas sucias a fin de que seguiran circulando sobre o mosaico. Ben, chegamos a 1879 e neste momento xa hai unha inquietude porque evidentemente hai unha manifesta preocupación por parte dos veciños da Rúa do Doutor Castro sobre o estado no que está a rúa e sobre precisamente o sistema, a falta de alcantarillado. Entonces, hai unha preocupación, neste caso, por parte do Concello e o que fai o Concello é encargarlle ao arquitecto municipal, que a sazón nesta época era ni máis ni menos que o afamado arquitecto Nemesio Cobreros, un proxecto para que realice o alcantarillado na rúa. Este proxecto debería contemplar a conservación do mosaico in situ, sin afectalo, é dicir, sin extraelo, cousa que, por outra parte, se antoxaba algo complicado. O proxecto que redacta Nemesio Cobreros contempla nun dos seus apartados, unha das cláusulas que temos aquí reflexadas, que o contratista debería ter en conta a existencia dese mosaico e debería mantelo, é dicir, intentar facer a obra sin alteralo, e para iso que propoñía era desviar a altura onde estaba o mosaico, desviar o alcantarillado hacia un lateral, é dicir, facendo unha especie de curva para volver a retomar outra vez a línea da rúa. Isto realmente antoxábase bastante difícil e complicado. Non? Ao mesmo tempo, o propio Nemesio Cobreros, en varios informes que emite neste momento, dá conta tamén do lamentable estado do mosaico. Voulle ler un pequeno texto no que el pon de manifesto isto. Dice que el no haberse construido antes de ahora tan necesaria alcantarilla en una calle de población e importancia de la que se trata, ha debido reconocer por causa de las dificultades que existían para hacer pasar el caño por el sitio que ocupa el admirable mosaico romano, sin exponer a un grave deterioro esta obra de arte. Un poco más adiante nos dice que desde hace 4 años ha desaparecido la figura principal del cuadro y puede asegurarse que, siguiendo en el estado en que se encuentra, desaparecerán los restos que quedan antes de otro tanto tiempo. Por lo tanto, estamos diciendo que nestas fechas, neste momento, 1879, o que se conservaba do mosaico xa debía ser pouco. Por lo tanto, hai que pensar que o Concello atende ás necesidades dos veciños e manda executar a obra. A obra finalízase, digamos, o acto de recepción da obra creo que está datado en torno a xullo de 1881. Neste acta de recepción en ningún momento se menciona o feito de que o mosaico se houbera extraído ou non se houbera extraído. Como se ve aquí, na acta de replanteo da obra, se manifesta a intención de conservarlo in situ. Por lo tanto, aí temos unha pequena dúda. Sabemos que, efectivamente, o mosaico se extrouxo, se levantou do sitio no que estaba e se trasladou a outro lugar, pero temos a dúda de exactamente en que momento se produce. Parece evidente que tuvo que producirse cando se realizaron as obras do alcantarillado, porque, lógicamente, o alcantarillado fíxose e o mosaico, cando se fixo, xa non debía estar ali. Pero, para confirmar este dato, temos unha serie de referencias, de noticias, que precisamente nos fan pensar que o momento da extracción do mosaico tuvo que ser este. Concretamente, no diario
local daquela época, que era o Diario de Lugo, con data de 8 de setembro, dícesenos que mes y medio hace aproximadamente que los vecinos de la calle de Batitales se hallan casi incomunicados, con motivo de las obras de alcantarillado que en dicha calle se practican, sufriendo con tal motivo todo género de incomodidades y, lo que es peor, expuestos a romperse la crisma al salir de sus casas, contribuyendo a ello, puede decirse, el hecho de haber levantado, merced a esfuerzos titánicos empleados por la Comisión de Monumentos Históricos, los deteriorados trozos del mosaico que en dicha calle existían. Lástima grande que esta determinación no se hubiera adoptado hace 30 años siquiera, lo cual daría por resultado obtener esa reminiscencia tradicional en un regular estado de conservación. Es decir, aquí está se nos dicindo que justamente durante esas obras é cando se levanta e se extraen os restos de mosaico que quedaban ali. Pouco antes había hai tamén un pequeno informe que posteriormente vai recoller Tejero e Sanfiz, donde se incide de forma moi delicada, se nos dice que el mosaico está sufriendo por las deletéreas aguas que transcurren sobre él. Es decir, esto de forma fina veña a decir que realmente o que estaba pasando é que o mosaico se estaba escarallando totalmente, ¿no? Por lo tanto, hai que concluir que o mosaico se extrae nesas datas, o que non sabemos exactamente que partes do mosaico quedaban, pero xa deducimos desta noticia que pouco era. E o que se fai é extraelo e trasladalo naquel momento a os poucos restos que quedaban o que era o Instituto de Segunda Enseñanza, que daquela se ubicaba no que é hoxe o Pazo Provincial da Diputación, e que posteriormente será o que onde se funda o Museo Provincial e será a primeira sede deste museo. Ben, isto aparentemente son os restos que quedaban do mosaico, al menos son os que nos chegaron a nós. É dicir, vemos aquí perfectamente como do que era a gran escena de océanos acompañado con todos estes elementos, o único que quedou realmente foron 3 ou 4 fragmentos de nada. Por lo tanto, a conclusión cual sería? Que os veciños da Rúa Batitales estuveron máis de 38 anos sin alcantarillado e o mosaico, ao fin e ao cabo, non sobreviviu. É dicir, que a obra realmente non valeu para nada, non? Como dicía, os restos foron trasladados a que era o Instituto de Segunda Enseñanza, que ocupaba o baixo do actual Pazo Provincial, e será neste instituto donde en 1907 se produzca unha das noticias quizás máis curiosas relacionadas con o mosaico de Batitales. Unha noticia que teño que darlle as gracias ao meu amigo Cheta Reboredo, que foi o que me facilitou a referencia e o que me facilitou esta foto tan curiosa. Bueno, nesta foto recolle a presencia dos agregados militares que en 1907 estaban realizando maniobras militares en Bóveda, cerca de Monforte. Nesas maniobras militares había agregados militares de Alemania, de Francia, España, evidentemente, e Turquía, creo recordar. E Inglaterra, perdón. Inglaterra, Francia, Alemania e Turquía. Paradóxicamente, as mesmas nacións que posteriormente, poucos anos despois, se van a enfrentar nun dos conflitos bélicos máis importantes do século pasado. Por unha parte, Alemania e Turquía, e por outra parte, Francia e Inglaterra. É dicir, xustamente xúntense aquí poucos anos antes en Lugo, en 1907, para facer unhas maniobras militares. Bueno, nestas maniobras militares, como dicía, hai que destacar a presencia, bueno, é evidente, non? Do turco, o personaxe do coronel turco. Bueno, a anécdota relacionase con o feito de que, con motivo dunha visita que fan os agregados militares a Lugo, guiados por as autoridades, como non podía ser de outra maneira, bueno, entre outras cousas, visitan a muralla, visitan a catedral, visitan os restos do mosaico de Batitales que estaban no baixo do boticario don Anselmo Rodríguez, e fan unha visita tamén ao actual Pazo Provincial, donde se encontraban os poucos restos que se habían extraído da propia rúa.
E con motivo desta visita, o agregado turco manifesta a súa curiosidade e o seu entusiasmo por esos restos de mosaico que ao parecer en Turquía non debía haber. Mira tú, se hai mosaicos en Turquía, pero daquela non se debían conocer moitos. De tal maneira que solicita ao director do instituto, o señor Portavales, ¿no?, que lle dei un fragmento dese mosaico para levar de recuerdo. E o señor Portavales, ni máis ni menos, accede gustoso, e así lle fai entregar, dunha entrega deste fragmento de mosaico de Batitales ao agregado militar turco. É dicir, que hoxe en día, posiblemente, en algún fondo de museo, en algún fondo de algún museo de Turquía, pode haber un fragmento do mosaico de Batitales de Lugo. Estaría ben poder dar con él e saber que fragmento. É dicir, por unha parte, temos un fragmento que foi dar á Academia de Historia, temos os fragmentos que se recuperaron na rúa e temos un fragmento que foi dar á Turquía. É dicir, o mosaico de Batitales quizás é un dos mosaicos máis internacionales que existen hoxe en día na Península Ibérica. Bueno, esta curiosa noticia se recolleu na prensa del norte de Galicia, pero tamén o que hai que chamar aquí a atención é que, se se fijan, este agregado, que non sei qual é, este é o inglés, non? Bueno, ten nas súas mãos unha páxina da Voz de Galicia, non?, para dar conta da efeméride da reunión. Vale. Bueno, deduzco que este é o alemán, non? Por o casco. Bueno, continuamos un pouco co relato da historia do mosaico Batitales. En 1950, pasados xa uns anos, daquela, don Manuel Vázquez Seixas, que era o director do Museo Provincial, bueno, o Museo Provincial que xa estaba fundado e que xa estaba na súa sede actual, o que fai é que, con motivo dunhas obras que se realizan para reformar o baixo comercial onde estaba a botica, a farmacia, que neste momento estaba ao frente dela, era don Enrique Rodríguez Garrido, que era fillo de don Anselmo Rodríguez, e seguía que había heredado a farmacia e seguiu ao frente dela. Bueno, pero había unha parte, porque había varios locales comerciales. Un dos locales se iba a condicionar para montar unha tienda de material eléctrico. Entonces, o que fai don Manuel Vázquez Seixas, aproveitando o tema das obras, ponse en contacto que as herdeiras de don Enrique Rodríguez Garrido, perdón, don Enrique Rodríguez Garrido xa había morto, evidentemente, entonces as súas herdeiras, que eran doña María Teresa Rodríguez e doña Matilde Rodríguez, danlle permiso e autorización para extraer os dos trozos de mosaico que se conservaban en lino baixo comercial. E sin pensárselo dúas veces, por os métodos que fosen, que non sabemos moi ben cuáles foron os métodos que empleou, probablemente o sistema de pegado, entullado, etc., o que fixo foi intentar extraer esos dos mosaicos. Como vemos aquí, os mosaicos eran dous, como vimos antes no dibuixo, pero realmente o que conservamos, que este é o que se conserva actualmente no museo, que foi o que se conservou, realmente era un, foi parte dun, que é este de aquí. Vale? Do outro, dícesenos que saliron varios fragmentos de forma desconectada, é dicir, que seguramente, como dicía antes, me permita má expresión, se lle escarallou ou quitalo. Esos fragmentos pois, quedarían, entendo que no fondo do museo, non sei se conserva algún. Bueno, afortunadamente, estes dos mosaicos que se conservaron no museo sufriron un proceso de consolidación e reintegración, e aquí quero dar a miña enhorabuena e felicitar a dirección do Museo Provincial por este traballo, que nos permite poder contemplar realmente a disposición dos fragmentos en relación co conxunto do cual formaban parte, que vamos a poder intentar explicar agora dunha forma máis detida. De feito, aquí vemos a recreación deste fragmento, onde temos o motivo da cena marina, e parece un elemento novo, que é tamén moi significativo, que é curioso, que se pode ver aquí na parte original, esta é a parte recreada, que é a presencia dun pulpo. Vale? Dentro da cena marina, a parte dos peixes, dos delfís, onde se identifican diferentes especies, pois aquí temos xa o primer pulpo que aparece en Lugo. Vale? De aí, o mellor a tradición do pulpo de Lugo, non sei. Bueno, o caso é que, chegados a este punto, estos son os mosaicos que temos de Batitales, e, polo tanto, en 1998, con motivo das obras que se van a levar a cabo justamente na casa número 2022,
que foron adquirida por a empresa de Cormen e Inversiones. Hai un proxecto para rehabilitar ese edificio e con motivo dese proxecto, como xa estaba en vigor naquel momento, había entrado en vigor o PEPRI, o Plan Especial de Reforma Interior, estaba en vigor tamén a nova Lei de Patrimonio, estaba falando dun casco histórico, coñecíamos a asistencia dos mosaicos na rúa, por lo tanto, había que realizar excavación no baixo sí ou sí. Bueno, aquí me van permitir facer un inciso para recordar a figura de don Severino Cortés, o propietario de Calzados Cortés, xa que era o propietario deste inmueble, xa que durante todo o que foi o proceso da excavación, que se dilatou no tempo bastante, pois facilitounos todos os medios e fixo factible que puderamos levar a cabo a excavación dunha forma, digamos, o máis axeitada posible, a pesar de que, evidentemente, os achádegos que, como veremos, despois se produciron neste solar, iban en contra dos seus propios intereses. Pero a verdad que tuvo un comportamento excepcional e por iso quería facer un recordo especial hacia él. Bueno, o proxecto inicial contemplaba a excavación de todo o baixo e a parte traseira que ocupaba as hortas. O que pasa é que despois o proxecto foi modificado e ao final o que se realizou foi solo a parte do baixo comercial que el pretendía convertir en eso, un baixo comercial para dedicar ao que é hoxe a tenda de calzados. Bueno, ao intentar proceder á demolición do edificio, comprobouse que as medianeiras da casa non estaban en moi bon estado. Entonces, a Dirección Facultativa da Obra decidiu, previamente a continuar ca demolición, realizar unha serie de bataches, é dicir, de cimentacións para soportar uns pilares que coseran as fachadas e poderan soportar as fachadas lindeiras para poder proseguir ca demolición do edificio. Entonces, eso condicionounos a que se houbera que facer unha reforma do proxecto arqueolóxico e, primeiro, levar a cabo o control arqueolóxico destas sondaxes, que eran pequenas catas de un metro e medio, nas cuales xa empezamos a ter as primeiras evidencias de restos arqueolóxicos. Bueno, hai que dicir que isto foron protegidos os restos para poder facer as cimentacións dos pilares. Estes pilares eran reversibles, é dicir, que cando se acabara a obra se podían retirar e os restos se podían volver a recuperar. Bueno, como ven aquí as condicións de obra non eran moi boas, non? Bueno, unha vez realizado este traballo, que foi ni máis ni menos que isto, o de que entre os pilares de aceiro poder coser as fachadas, púdose demoler o edificio e afrontar a excavación arqueolóxica en área, que é o que un pouco que nos pretendíamos, non? Pero, aínda así, é todo, por seguridade e por recomendación da Dirección Facultativa da Obra, recomendóusenos deixar un marxen perimetral en torno aos muros lindeiros de uns 3 metros de ancho. Por lo tanto, iso reduxo bastante, evidentemente, o espacio de excavación. A superficie total era de uns 400 e pico metros e quedou convertida a excavación en 200, prácticamente pouco máis da mitade. A excavación levouse a cabo baixo as condicións das que estamos expresando, e, bueno, xa temos aquí os primeiros restos. Bueno, o primeiro que queda en evidencia é a existencia destes grandes muros que son ni máis ni menos que as cimentacións da edificación, que, por outra parte, estaba relacionada cunha casa solariega, unha casa de certo renombre, porque, como saben ustedes, na fachada ainda se conserva o escudo, no escudo, onde aparecen representados, quero recordar, entre outros, as armas dos Galloso, non sei se tamén dos Neira, etc. Quer decir que a casa era unha casa importante. Unha casa que, al menos, no século XVIII, sabemos que estaba ocupada por un coengo da catedral, creo que recordar que era don Antonio Eira Roel ou algo así, non me acordo moi ben o nombre, pero que decir que foi unha casa bastante noble. Bueno, entre outras cousas, como se pode ver aquí, as cimentacións da casa eran o suficientemente importantes como para afectar e destruir parte dos restos arqueolóxicos da época romana que se conservan aquí. Bueno, isto que vemos aquí, os muros máis anchos, pertencen á cimentación da casa, aparece tamén algún pozo, porque esta era a parte traseira da casa, algún pozo desta época moderna, e vemos como cortados por os muros, empezan a aparecer aquí os primeiros restos da casa romana. Entre eles, evidentemente, e o máis chamativo, e a suerte que tuvemos é que na parte frontal da fachada aparecenos un bon fragmento da parte do mosaico que conformaría o conxunto de batitales.
Aquí, como vemos, está bastante ben conservado todo o que cabe. E reparen ustedes nesta rotura que hai aquí. Justamente aquí é onde estrouxo Vázquez Seijas en 1950 os dos fragmentos que trasladou ao museo, que pertenecían justamente a esta parte. Un deles relacionado con este conxunto mosivo, con motivos estos de círculos e rombos, e outro pertenecía a esta franxa. Bueno, como se pode contemplar, o mosaico, para o que era a obra, para as condicións na que estaba, está bastante ben conservado, aparece en boas condicións. Cas súas lagoas, como se pode ver, hai unha lagoa por aquí, sobre todo nesta parte, que é a máis interesante por outra banda, porque aquí é onde aparece o emblema figurativo, onde estaba representada unha escena con que vamos a poder contemplar agora. Bueno, isto un pouco tamén parte do proceso de excavación, de que se pode ver, o mosaico estaba coberto por recheos de escombro pertencentes á casa romana, porque hai que dicir tamén que as cimentacións da casa do 18 estaban construídas directamente sobre os derrumbres da época romana. Entón, houve que, ao seguir o proceso de excavación, retirar, e aquí vemos parte dos escombros de algúns restos significativos, como son estes que se poden ver aquí, que son restos das pinturas murais, que despois vamos a ver, dos estucados que decoraban esta habitación, e que pon en relevancia a importancia. E incluso, en algunha parte como esta, se pode ver aquí, por exemplo, restos das paredes da edificación caídos in situ. Algúns deles con restos de pintura mural in situ e que podemos recuperar afortunadamente posteriormente. Bueno, o proceso de excavación foi largo, bastante tedioso, iniciouse en 99, houve varias fases, no 99 empezamos a excavación en área e unha das cousas importantes que se levou a cabo foi a poder recuperar, a parte do mosaico, eses fragmentos de pintura que apareceron caídos in situ. Dáselle moita importancia ao tema do mosaico nesta excavación, pero tamén quero significar a importancia, porque quizás é un dos conxuntos de pintura mural máis importantes que temos ahora mesmo a nivel de Galicia, tamén dos máis importantes que hai a nivel peninsular de pintura mural, que a suerte de que esos paneles caíron in situ, é dicir, desprendéndose da parede e caíron directamente no chan, e para a súa recuperación contamos ca colaboración de un grupo de historiadores e arqueólogos pertencentes á empresa Tomos de Vigo que procederon á súa recuperación in situ, como se ve que un pouco o procedimento para pois trasladalos ao laboratorio e poder recuperar e reconstruir estes paneles que vamos a poder depois contemplar, algúns dos cuales, como veremos, se reintegraron a posteriori no proceso de musealización da casa. Bueno, isto é trasladado a unha planimetría arqueolóxica, o que eran as estruturas principales que aparecen do que era a edificación romana, que intentaremos explicar a continuación, e os muros en gris do que era a casa do 18. Bueno, visto a importancia destos achádegos, visto a relevancia que tiñan os mosaicos, visto que as normativas vixentes, digamos, aconsellaban permitían a súa conservación, o 26 de xullo de 1999 emítese unha resolución da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural na que se, digamos, ordena, se pode dicir, a conservación in situ de que o conxunto é posterior posta en valor. E justifícase en base á extraordinaria entidade dos restos exhumados, o seu carácter de ben de interés cultural e de dominio público que, por lo tanto, aconsellaban a súa construcción, a súa conservación. Hai que pensar que uns anos antes, 13 anos antes, en 1986-87, se había producido o achádego do mosaico de Armañá, na rúa Armañá, que tamén é un dos mosaicos relevantes en Lugo, e que tamén houve a suerte de que apareceu prácticamente inteiro. Sin embargo, daquela, o planteamento nunca foi de conservación in situ, ni se planteou. Daquela eran os primeiros inicios das excavacións arqueolóxicas en Lugo, non había unha normativa que amparase a conservación, a lei de patrimonio ainda non estaba aprobada, e, por lo tanto, a solución que se adaptou naquele momento foi o de extraer o mosaico, eso sí, con el métodos moito mellores cos que se fixeron co de Batitales. Por lo tanto, a resolución da Dirección Xeral era clara, e todos os informes apuntaban a eso, que era necesario, dada a entidade e a importancia do conxunto, a súa conservación in situ. Entón, o que houve que facer é un replanteamento do proxecto de obra, porque, evidentemente, como dicía antes, estuve en contra dos intereses do propietario. Lógicamente,
que por outra parte recurriu esta resolución e estuvo en recursos plenos durante algún tempo ca Xunta contra a conservación destes restos. Entonces, ao final, chegouse a un acordo e decidiuse realizar un proxecto novo de cimentación de tal maneira que intentasen non afectar os restos arqueolóxicos. Que a idea precisamente de crear un espacio que no futuro fose visitable e musealizable. Para poder realizar estes traballos de cimentación de muros perimetrales e pilares, houve que primeiro proceder a tapar todos os restos que apareceron, rellenalos, protexer os mosaicos, protexer as pinturas. Entonces houve que se utilizaron unha capa de xeotextil, rencheuse con area todo e depois con escombros, de tal maneira que as máquinas de que realizaron os pilares de cimentación poderan entrar a obra sin afectar os mosaicos. Bueno, os bataches que se realizaron, e ao mesmo tempo tamén se procedeu a excavar os marxes de seguridade de 3 metros que habíamos deixado, permitiron completar, de alguma maneira, a excavación que nos habíamos levado a cabo anteriormente e recabar unha serie de datos bastante interesantes para o que depois sería a interpretación destes restos. Bueno, houve tamén, en algún caso, que levantar necesariamente algún muro. Para eso, o que se fixo foi proceder á numeración das pedras para poder restituirlo despois in situ. Houve que levantar algún fragmentiño de mosaico porque coincidía cerca algún pilar e para que non sufrira, levantouse para despois, como se verá, restituílo outra vez ao sitio. Entonces, o que se fixo tamén foi adaptar o proxecto de tal maneira que o baixo pudera ser visitable. Hai que pensar que os restos do mosaico aparecían aproximadamente a 1,30 m de profundidade con relación á actual rúa. Claro, a 1,30 m era imposible acceder a este local para poder contemplar esos restos, non? Entonces, o que se fixo foi negociar ca propiedade para poder levantar a placa do baixo comercial, no que tiña pensado instalar a tienda comercial, de tal maneira que quedara un espacio suficientemente amplio e alto para poder que fora accesible, non? Bueno, isto, evidentemente, trouxe as súas historias, porque houve negociacións bastante duras. O que houve que facer, por outra parte, é un proxecto, levar a cabo unha modificación do PEPRI. Porque, claro, esta modificación do proxecto de obra trouxe consigo que houbera que levantar en altura, ao ter que levantar o baixo comercial, houbera que darlle unha altura máis á casa, que naquele momento non tiña, porque a casa estaba localizada no que é o ámbito de Burgo medieval dentro do PEPRI, por lo tanto, houve que facer unha modificación do PEPRI que foi aprobada no ano 2003. Deronse uns dereitos constructivos que non o tiñan naquele momento, tamén se lle permitiu utilizar a parte de atrás do que era a horta para almacén, tendo en conta que iba a perder o que era o espacio para o seu almacén. E que reconstruíse un pouco o que é a configuración do espacio. En realidad, o que houve que levantar a placa prácticamente máis de un metro, en torno a 1,12 m, 1,20 m, non? De tal maneira que o baixo comercial non quedaba rasante ca rúa, o cual, ao parecer, naquele momento, para moita xente era un perxuicio, porque, do punto de vista do negocio, entendíase que o feito de que a entrada non estuvera rasante ca rúa podía ser perxudicial, cando é un pouco absurdo, porque aquí realmente o que se fixo foi construir 3 peldaños de escaleira máis, que xa digo, que houve que levantalo. Bueno, como digo, realizouse a obra e os restos quedarían protegidos. Bueno, ao mesmo tempo, prácticamente ao mesmo tempo, no ano 2002, deuse tamén a circunstancia que en aquel momento o Concello iniciou un proxecto de renovación de infraestructuras urbanas na cidade. Entre elas estaba contemplada a reforma da rúa Doutor Castro. Porque, recordemos, que aquí aínda tiña, conservaba o alcantarillado que se había feito a mediados ou a finales do 19. Vale? Entonces, como se trataba da rúa, sabemos que estaban os mosaicos de Batitales, sabemos que os mosaicos do baixo comercial se continuaban hacia a rúa, e evidentemente afrontamos esta excavación con unha gran ilusión, creéndonos que nos íbamos a encontrar con máis restos do mosaico de Batitales. Bueno, a excavación houve que facela con certa delicadeza, porque preveíamos, como se ve aí, a aparición do mosaico, e ao mesmo tempo tamén apareceron máis restos de pinturas murais que houve que extraer. Bueno, e que se pode ver perfectamente a disposición. O proceso foi, primeiro, houve que facer unha zanxa, unha gavia, dun lateral,
para poder deixar circulación. Seguramente moitos dos vostedes que están aquí teñan un recordo moi recente desta obra porque foi causa de gran admiración por parte da ciudadanía de Lugo, porque por primeira vez se poderon contemplar os mosaicos na súa plenitude, non? Entón, houve que abrir unha gavia na cual apareceron, como vemos aquí, parte dos mosaicos. Posteriormente se tapou esta gavia para poder abrir do outro lado, onde apareceron máis mosaicos. Que ocurría? Que non podemos abrir a rúa completamente porque, por o medio da rúa, estaba o alcantarillado famoso de século XIX. E ese alcantarillado foi construído máis baixo que o propio mosaico. Por lo tanto, o espacio que ocupaba o alcantarillado, o pouco que quedaría do mosaico foi destruído. Neste espacio que temos aquí, neste vacío, é onde estaba localizado, onde se localizaría os achádegos de Batitales de 1842. Bueno, como vemos aquí, a conservación dos mosaicos foi excelente, non? Os que apareceron eran excelentes. Bueno, aquí temos unha reconstrucción da rúa e a altura que aparecían, a 1,30 m, co cual tamén era bastante dificultoso a hora de realizar unha conservación in situ. Houve que realizar traballos de mantemento, conservación, consolidación dos mosaicos da rúa, como se fixo no seu momento con os mosaicos do baixo, e ao final o que se decidiu foi crear unha placa encima dos mosaicos para que quedara o espacio de abaixo hueco, ca previsión de que algún día se poder realizar esa obra que en 1842 intentaba facer a Sociedade Económica de Amigos do País, creando un espacio que permitira visualizar os mosaicos desde a propia rúa. Neste momento non se fixo, pero os mosaicos quedaron consolidados e se preveu este espacio para unha futura obra, como sabemos que despois se fixo. Bueno, aquí se pode ver perfectamente os mosaicos que apareceron no solar, os mosaicos que apareceron na rúa, e aquí entendemos a reintegración do mosaico de Batitales no conxunto musivario, perfectamente. Isto tamén é o que deu pé a que se pudera ver o conxunto en relación ca excavación. E a segunda fase deste proceso, unha vez feita a excavación, era realizar o que foi o estudio destos restos. Que era isto? A que pertencían estos restos? Que significaban? Bueno, a suerte tuvemos é que ao longo deste tempo entre que se iniciou esta excavación e pouco antes, tuvemos a suerte de que nos solares lindantes e nas rúas lindantes se habían realizado excavacións. Na Conde de Pallares, que é esta zona de aquí, en 1998, con motivo das obras da rúa, no solar número 18 da propia rúa do Doutor Castro, que se fixera un pouco antes da excavación do número 20, que tamén apareceron restos, e nun pequeno inmueble baixo comercial da rúa do Doutor Castro, que se ocupa a Zapatería Batitales, onde tamén apareceron restos mosaicos. Iso que permitiu? Permitiu facer unha reconstrucción bastante fidedigna desta parte do que era a domus, a casa. Bueno, e aquí xa advertimos unha serie de elementos chamativos que formaban parte desta casa. O primeiro que nos chama a atención é a existencia deste patio. Vamos ver aquí nunha reconstrucción 3D moito máis significativa. Bueno, aí temos, por unha parte, unha serie de elementos que hai que destacar. O máis chamativo é a existencia deste patio. Un patio porticado, o que se denomina peristilo, que o que era moi característico na arquitectura romana. E é a primeira vez que se comentaba en Lugo. Por lo tanto, isto que facía? Tiña a misión de darlle luz e ventilación á casa. Hai que pensar que as casas romanas, por regla xeral, eran dunha planta baixa. Entón, distribuíanse en plano. Ben, é verdade que había casas de varios pisos, como xa sabemos que ocorre en outras cidades. E logo non o temos documentado, bueno, hai algunha evidencia, pero estamos falando que era unha casa desarrollada en planta. Entón, a existencia de patios interiores eran vitales, porque, entre outras cosas, as casas eran cerradas na fachada hacia a fachada, estaban prácticamente, non tiñan casi ventanas. Toda a vida da casa romana se realizaba hacia o interior. Entón, a existencia destes patios era vital. Entón, non só temos aquí un patio, senón que intuímos, por os restos que conocemos, que posiblemente ao outro lado da gran sala do mosaico había outro patio. Entón, en relación co patio, este famoso peristilo, hai que poñer en evidencia o que eran os restos que apareceron, que son este que temos aquí. É dicir, este é o pasillo deste patio que vemos aquí na reconstrucción. O que desapareceu foi a ala, este lateral. É un patio que tiña só 3 lados, que estaba anexo á sala principal do mosaico. E aquí temos a reconstrucción un pouco do patio, tal como o podemos ver hoxe en día na Casa dos Mosaicos.
Por outra parte, é importante tamén salientar a existencia do que sería a sala do famoso mosaico do Ecos. Vale? Aquí ten un problema ca presentación que non me deixa ir a... Bueno, xa se me liou a tecnoloxía. É o que ten a tecnoloxía. Bueno. Teño que perdonar, porque se me escapou a presentación e teño que retomala de novo. Bueno, o que temos aquí é a sala principal. Un salón principal que é o que se denomina o Ecos, que seguramente era o salón principal da casa. E iso sabémolo non só por o mosaico que pavimentaba a casa, senón porque tamén no interior apareceron, como víamos, os restos das columnas, é dicir, era unha sala con columnas donde o que destaca é o mosaico principal, que é o que parte do cual hemos visto na calle, do cual formaba tamén parte o famoso cabeza de océanos. Vale. E precedido a entrada desta sala, había outra pequena sala, ou antesala que chamamos, a cual pertenecía outro mosaico, que é o que tamén nos apareceu dentro dun mueble de outro castro e na propia rúa. Bueno, como vemos, a configuración é axial, é dicir, hai un eixe aquí que centraliza toda a decoración, as principales escenas están enfrontadas ás entradas, e que había unha entrada que daría a unha especie de corredor ou pasillo, e esta era a entrada principal á sala, ao gran salón. E por os laterales se comunicaría cos espacios porticados estes do peristilo. Vale. Esta é unha reconstrucción que fixemos a partir dos restos que se conservaron destes dos grandes mosaicos. Como podemos ver aquí, estes son os restos que se conservaron, pero a partir dos poucos restos é fácil reproducir o conxunto mesivario. Vale. O principal, que sería este, que é a gran sala esta do salón de recepción, xa de entrada xa nos está dicindo que era este mosaico, por a súa perfecta execución, evidentemente a casa tiña que ser unha casa de gran entidade, unha casa noble, pertencente a un importante personaxe da élite social da cidade, posiblemente un magistrado, quizás da cidade ou incluso a nivel provincial. Non? Porque vamos a ver agora, co tema do detalle dos mosaicos, como a execución destes mosaicos, os seus motivos decorativos, a existencia das pinturas murais nas paredes, todo leva a refrendar a importancia e a magnitude desta gran mansión. Bueno, decir que a sala principal, o gran salón principal, interpretamos que debía ter en torno a uns 150 metros cuadrados de superficie, hai que imaginarse, máis que un piso da actualidade, mentre que a sala máis pequena, que é esta, ocupaba en torno a uns 60 metros cuadrados. Vale? Bueno, aquí o que hai que destacar nesta é o que falábamos antes. A escena principal, que é da cual apenas temos datos, non? Que a escena figurada que ocuparía o espacio central do mosaico. Bueno, conservan restos desta figura de dos cabalos, como vemos aquí. Aquí temos a cabeza e o torso dianteiro dun cabalo e as patas traseiras e a parte posterior co rabo de outro cabalo. Bueno, aquí o que hai que destacar é a perfecta execución técnica deste mosaico. Realmente, os detalles da cabeza podense observar con perfecta definición, e que temos o arnés que configuraba que aparece na cabeza, estaba tamén rematada por un penacho, vale? E posiblemente isto, e que faltaría a principal, este cabalo, por a súa disposición, estaba montado por un xinete, vale? E seguramente, ainda que non o sabemos con exactitud, isto representaría unha escena de caza, tal vez. De aí a disposición do cabalo con ese galope pausado, levantando unha das patas dianteiras. Bueno, os outros motivos que configuran o gran salón están presididos, como non podía ser de outra maneira, que a figura da escena de océanos, vale? Do cual xa vimos antes que apenas se conservan estes fragmentos, pero que aquí podemos reconstruir. Bueno, é unha escena de motivos mariños e que está franqueado por dos delfís, a cabeza barbada,
onde salen dúas antenas ou dúas antenas, unhas patas de cangrexo, é dicir, unha representación clásica do deseo océano. Dicíamos antes que a interpretación inicial era dun templo, ora sabemos que isto ten un simbolismo quizás relacionado co tema da riqueza, un tema de protección, etc. Bueno, non vamos a entrar en esos detalles porque eso levaríanos máis tempo. Depois coñecemos outra das bandas do mosaico da sala principal, que é este lateral, ao que pertenece o fragmento que recuperou Vázquez Seijas, é o espacio entre columnas, que sería, esta é unha base que soportaba as columnas do salón. Entre esos espacios entre columnas dispóense estes paneles con motivos xeométricos, motivos de trenzados, onde alternan, por exemplo, con nudo de Salomón, con alternancia de colores de todo tipo. Outra, quizás a máis principal e a máis chamativa, é esta banda decorativa onde aparecen escenas de animales, con unha decoración vegetal. Bueno, aquí o que hai que destacar é isto, que é a figura dun león e a figura dun toro ou dun bóvido. Bueno, aquí o que quería chamar a atención é sobre a técnica empleada neste mosaico. Fíjense ustedes a diferencia que hai entre estas teselas e estas. Isto que normalmente son pedriñas de colores de dun centímetro, mentras que as figuras están realizadas con teselas de medio centímetro. É onde alternan os colores e disposición de forma gradual. Por exemplo, a figura do león me chama a atención este aspecto tan repousado que ten este león. Parece que non parecería unha fiera, máis ben parece un gatiño. É dicir, aquí o artesano que fixo este mosaico, realmente, aparte de decirnos que controlaba a técnica, o tío, digamos, regodouse na súa recreación, porque se poden contemplar perfectamente as guedellas do león, este aspecto que, de alguna forma, amansa, este aspecto relaxado que amansa a fiereza do león. Vemos que a figura está perfilada con estes teselas de color máis oscuro, xa digo, as guedellas representanse con teselas de gradación de colores. E con este posible toro ou boi pasa o mesmo. Por exemplo, a disposición do rabo, como sacudíndose as moscas, a cabeza agachada como se estuvera pacendo, é dicir, hai un control da técnica do mosaico espléndida, e ao mesmo tempo estamos dicindo que os autores, é dicir, os artesanos que fixeron estes mosaicos, evidentemente eran artesanos procedentes de talleres de certa entidade. Por eso nos pensamos, por outra serie de cuestións, como poden ser paralelos con outros lugares, que eran muxivarios, é dicir, artesanos procedentes do norte de África, porque encontramos moitos paralelos con mosaicos do norte de África. Outra das escenas son estas que pertenecen ao que sería a orla que, digamos, marcaría a escena principal deste mosaico, que descoñecemos totalmente, porque se prolonga debaixo das casas colindantes. E non teño a esperanza de que poda aparecer, porque parte destas casas teñen cimentacións bastante potentes, por o cual é posible que se hubieran destruído esta escena, que por outra parte debía ser excepcional. Debía ser unha gran escena, posiblemente tamén reproducindo algunha escena mitolóxica, da cual só temos aquí un pequeno indicio, que este de aquí, isto pertenecería a esa parte da escena do mosaico, cunha reparación que se realizou moito máis tarde. Destacaba tamén o tema da pintura mural, magnífica. Aquí se pode contemplar estes motivos vegetales que decoraban os pasillos que flanqueaban ese espacio de patio porticado. É dicir, que era un espacio posiblemente dedicado a xardín. De aí os motivos que se representan. Ao mesmo tempo, as habitacións representaban tamén uns zócalos decorados con estes motivos pintados que reproducen a imitación de mármoles. A falta de mármoles orixinais o que facían era pintalos, pedras amarmoladas, que para un pouco tamén acentuar a suntuosidade e a riqueza desta gran mansión. Bueno, para entender a importancia desta mansión, desta casa, hai que tamén contextualizala no que é a trama urbana do Lugo romano. Temos aquí os restos da vivenda e vemos que ocupa un espacio central dunha gran ínsula, é dicir, dunha gran parcela que estaba delimitada por varios eixes viarios. Ao lado, xustamente, do foro da cidade, é dicir, na parte máis importante da cidade. Por lo tanto, estamos falando dunha gran residencia urbana que ocupaba un dos espacios centrais da cidade, cerca do foro, co cual compartía fachada hacia o oeste con esta rúa, que é a rúa principal, que é o que chamamos o Cardo Máximo, e hacia o norte
co que sería o decumanos máximo. Posiblemente tendría fachada a estes dous eixes viarios. Bueno, conocemos restos destes eixes viarios a través das diferentes excavacións que se produciron, e, por o que entendemos, non sabemos da existencia de algún eixo viario aquí que poderá aparecer, digamos, dividindo a ínsula. É posible que nunha data anterior a esta que pertenece á casa, non creo que non o dixen, pero esta casa, por tal como se conservou, datámola en torno a finales do siglo III, siglo IV despois de Cristo, si ben coñecemos que antes houve fases na casa, porque hai que dicir que o feito de que apareceron os mosaicos, o feito de que os pavimentos da casa se conservaran perfectamente, non permitiu avanzar na excavación, entonces non podemos documentar os niveles máis antigos da casa, non? Pero a casa, como digo, ocupaba un ámbito o suficientemente importante dentro do espacio urbano de Lugo. Hai que decir que cerca de aquí estarían os restos do que sería isto da Armañá, onde apareceu outro mosaico, e aquí temos os restos de Santo Domingo, da Praza de Santo Domingo, onde apareceu tamén outro mosaico, por lo tanto, estamos na parte residencial da cidade, a que ocuparían as casas máis relevantes da cidade. Vale? Bueno, como decía, o conxunto enriquecese, vai enriquecendo recentemente, co feito de que se van excavando tanto na rúa como nos solares colindantes, e iso vai nos permitindo reconstruir e conocendo cada vez máis dependencias desta gran vivenda. Bueno, o último proceso, vou avanzar un pouco máis rápido, desta secuencia é a musealización destes restos. Dicía antes que houve que realizar modificación no proxecto para poder conservar in situ baixo en sótano, baixo o actual baixo comercial, e facelo visitable. Bueno, isto é como estaba cando se realizou o proceso e isto é como está agora. Vale. Varias secuencias deste proceso, para o cual houve que restaurar tanto os mosaicos como as pinturas, reintegralas in situ para poder, digamos, facelas comprensibles. O mosaico, nas partes que faltaban, optouse por recrear mediante a pintura eses motivos que faltaban, e o ano 2005 púdose inaugurar este centro de interpretación arqueolóxico que se chamou Casa dos Mosaicos Batitales. Vale. Por outra parte, ao mesmo tempo prácticamente, como explicaba antes, cando se realizou a excavación da rúa, bueno, mellor dito, un pouco máis tarde, con motivo da aplicación do plan urban na cidade, houve ocasión de poder realizar as ansiadas ventanas arqueolóxicas na rúa para permitir contemplar os mosaicos que ahora sabemos están debaixo desta rúa. Non foi factible realizar a gran ventana arqueolóxica que no seu momento habían proyectado os amigos da Sociedade Económica, houve que optar por ventanas máis pequeniñas, porque iso plantea, evidentemente, uns problemas graves para a circulación. De feito, siguen dando algún que outro problema, porque houve que optar por vidreiras que foran antideslizantes para que a xente non resbalase, ainda así hai algún problema de vez en cuando, que permitiran a visibilidade. Eso tamén lle resta visibilidade aos mosaicos, pero, bueno, esperemos que nun futuro, non moi lonxano, se invente algún vidro que sea antideslizante, antirrotura, antitodo, e que ao mellor nun futuro podamos realizar aquí unha gran ventana arqueolóxica que permita contemplar como realmente debe ser dunha forma, digamos, máis visible os mosaicos que sí que se conservan debaixo da rúa. Bueno, este é o estado actual da disposición das ventanas, unha está aquí, e as outras dúas aquí, que se abriron, como digo, de forma consecutiva máis ou menos en 2013 e 2015. E, bueno, xa para rematar, hai que dicir que outra das partes importantes deste proxecto de excavación e investigación é a divulgación. Todo isto que estou explicando non valdría para moito se isto non se dá a coñecer ao público, non se dá a coñecer tanto a entidade científica como ao público en xeral, e para iso é necesario realizar labores de divulgación, como, por exemplo, este propio acto no que estamos, e publicacións, desde o punto de vista de folletos informativos, como a existencia dunha publicación que tuve digamos, o honor de realizar, que é esta da monografía sobre a excavación. Bueno, e con isto, simplemente, darlles as gracias a todos, nada máis. Hai pouco tempo, pero abrimos un turno de cuestións, de preguntas, se alguén quere plantear alguna dúda ou que se aclare algo. Dime, Lino.
se quitaban del restos del Imperio Romano, como en Sicilia o en Turquía, o simplemente le pedían a un tipo que haga un mosaico. A ver, como en todo, como ocurre hoy en día, hay especialistas. En la antigüedad había especialistas que realizaban cerámica, había especialistas para realizar el vidrio y había especialistas para realizar los mosaicos. Esto eran talleres de artesanos que tenían su especialidad en la construcción de mosaicos y que normalmente eran talleres itinerantes, que facían era ofrecer o seu traballo a aquel que demandaba. Entonces, digamos que se movían dun sitio para outro. Eu dicía antes que aquí a posibilidade de que os que fixeron os talleres de Lugo foran artesanos procedentes dun taller do norte de África. Podían ter influencia desos talleres ou ser artesanos tamén procedentes des talleres do norte de África que se houberan desplazado, non digo a Lugo, senón a península. Non o mencionei porque isto dá para moito, pero temos moitos exemplos parecidos como o mosaico da escena de océanos con motivos mariños. Coñecemos máis exemplos aquí no ámbito do noroeste en Galicia e tamén na península con motivos moi parecidos. E de feito, pon iso en ligazón ca posible existencia dun taller que nesta época que houbera itinerante por o norte e que estuvera realizando ao mesmo tempo todos estes mosaicos, vale? De feito, hai elementos comuns que participan en todos os mosaicos. Elementos como a representación do movimento da auga que nos indican que posiblemente era a mesma man, o mesmo artesano o que facía os mosaicos. Isto facíase en base a un diseño previo que o diseño e o motivo o escollía o propietario. É dicir, eles levaban como un catálogo, como tampouco facían as cousas porque sí, había evidentemente unha razón artística e digamos estilística, pero o propietario sempre escollía os motivos un pouco en función dos seus intereses. Por exemplo, se quería representar ou expresar a súa riqueza, intentaba buscar motivos que aludisen a eso. De aí o tema das escenas de caza, as escenas de circo, as escenas marítimas de marinas, as escenas de banquetes. É dicir, o mosaico estaba representando e reflexando a dimensión social do propietario e ao mesmo tempo é unha forma de aparentar ou de mostrar, máis que aparentar, a súa riqueza, non? Sí? Bueno, primeiro quero felicitarvos tanto pola iniciativa xeral de desenterrar o pasado como por as outras ponencias e esta en particular, sobre todo aquí Enrique, penso que fixeche unha exposición da historia contemporánea do achado do museo e logo da súa reconversión e traballos arqueolóxicos para reconvertilo, bueno, no que é agora, nun centro visitable e moi interesante, desde logo moi representativo de Lugo Augusti. E despois de darvos os parabéns, que continuando co que decía sobre os artífices dos mosaicos en relación cos artífices das pinturas, como ao fin e ao cabo se creaba, digamos que un traballo en concreto dunha domus que se habería, ou xa sei que constancia arqueolóxica probablemente non haxa, pero ao mellor documental ao respecto do paralelismo entre os artífices musivarios e os artífices das pinturas murais. Sí, é evidente que tiña que haber alguna relación, é dicir, é de pensar que a execución tanto do mosaico como das pinturas se deberon realizar ao mesmo momento, pero seguramente eran talleres e artífices diferentes. Un se ocupábanse da pintura e outros ocupábanse dos mosaicos. O programa decorativo era único, era uniforme, é dicir, cando se realizaba o pavimento do suelo con mosaico, as pinturas das paredes de alguma forma intentaban representar tamén algo parecido. Falaba antes que as pinturas recreaban, por exemplo, as pedras marmóreas, non? Mármores como brocatel, mármores de lujo. De alguna forma tamén expresaban o mismo, intentaban expresar o lujo da casa. Sabemos, por exemplo, que hai moitos pavimentos musivarios que se realizan con pedras de mármol, que é o que lle chaman o setile. No caso de Lugo non temos constancia deso, pero de alguna forma esta representación da pintura mural tamén de alguna forma representa moitas veces os motivos dos mosaicos, como ocurre cas escenas de motivos vegetales que aparecen concretamente nesta casa e que a veces tamén aparecen reproducidas igual ou semellantes en motivos musivarios. É dicir, con isto que quero dicir que os artesanos eran posiblemente talleres diferentes, pero que podía haber unha relación estreita entre eles, no sentido de que posiblemente cando se realizaba un traballo ambos participaban do mesmo proxecto.
Sí, a ver, todos os datos arqueolóxicos deste momento, no momento que a casa, ao momento que pertencen aos mosaicos e as pinturas, lévanos a pensar que foi en torno a finais do siglo III e IV. Pero esta casa xa ten unha perduración no tempo máis larga. Sabemos que xa desde o siglo I existía, non como tal, porque sofriu reformas. Antes non falei dun detalle que se vía na diapositiva, que era a existencia dun hipocausto, que é unha sala calefactada, destas clásicas do mundo romano, que é moi característica desta época, do siglo IV. É dicir, que houve unha reforma na casa durante o século IV, coincidente, por outra parte, cunha reestruturación que hai a nivel de toda a cidade, porque parte da vía principal que discurre por a fachada norte da casa, o que chamamos o de Cumanos, sufre unha reforma total nesta época, que é cando se falla esa cloaca que vai por debaixo da rúa. É dicir, coincide neste momento con un momento de esplendor a nivel da cidade. Por lo tanto, non é raro que nese momento, como acontece co mosaico de Armañá, este é un momento en que prácticamente todas as casas non digo se redecoran, moitas delas, porque non conocemos a existencia de mosaicos anteriores a estas fechas, al menos en Lugo, vale? Entonces, decimos que a datación ciframos en torno ao final do siglo III, siglo IV, non só por o contexto arqueolóxico, principio do IV, sí, non só por o contexto arqueolóxico, sino tamén por os paralelos que hai cos mosaicos. Como dicía antes, son motivos que se repiten en moitos sitios, en outras partes que están ben contextualizados, por os detalles, por os diferentes motivos, que son coincidentes con este momento. Vale? Viendo que ya los trabajos dentro de, bueno, respecto a esos mosaicos, ya empiezan ya desde hace 2 siglos, ¿cómo se siente uno cuando, bueno, finalizar el trabajo no es poco? Supongo que algún día yo espero que se descubra todo el Domus, pero un avance tan significativo dentro del trabajo de desvelar los mosaicos, ¿uno cómo se siente? Bueno, o único que podo decir é que isto é, para un arqueólogo, isto é unha xoia, é un caramelo. Poder ter a suerte de poder excavar uns restos de época romana nunha cidade, encima que che aparezca un mosaico, digamos que é unha satisfacción personal. Por outra parte, tamén un reto, porque detrás dese traballo tamén hai todo un proceso de a conservación, o estudo, etc. Pero temos non sei se a sorte, a desgracia en Lugo, de que non son moitos os mosaicos que aparecen. Digo a sorte no sentido de que os que apareceron foron contextualizados en excavación, salvo o caso de Batitales, o primeiro achádego, o resto que coñecemos de mosaicos, os poucos mosaicos que temos en Lugo, apareceron en contextos de excavación. E, por outra parte, eu teño a satisfacción personal de haber participado no achádego de todos. En ese sentido, me sinto doblemente satisfeito. Entonces, digo que en Lugo non sei se aparecerá algún mosaico máis, pero sí que é verdade que, nese sentido, non responde ao que responden moitas cidades romanas desta época, sobre todo o que aparece no sur, que é moi frecuente o achádego de mosaicos en cada excavación que se fai. Bueno, ao menos de momento sabemos, eu, por exemplo, neste caso, preveo, sei, de que parte destes mosaicos aún se continúan debaixo dos solares colindantes, co cual creo que vamos ter a suerte o día de mañá, porque xa vamos a ter o fixo, que é outra circunstancia ao noso favor, vamos a poder ter a suerte de recuperar a unha parte importante deste conxunto musivario. Bueno. Quería preguntar, cando se abandona a Domus? Bueno, é unha pregunta interesante. Hai un proceso de abandono generalizado nun momento determinado que todos asociamos con ese momento de crise no imperio, ca decadencia da cidade, que é a época de que chegan os suevos. E isto tamén se reflexa moi ben aquí, nesta casa. Por que digo isto? Porque encima do mosaico hemos detectado a construción de muros desta época, máis ou menos, en torno a fin do siglo V, siglo VI, que o que están reflexando é que naquele momento a existencia dun mosaico non mosaico dábelles igual para esta xente. É dicir, o que lles importaba era reocupar o espacio. Entonces, por exemplo, o mosaico é probable que esta casa, que foi unha casa luxosa, que era un gran salón de recepción que utilizaba o seu dono para recibir a súa clientela e os seus amigos, nun momento determinado nesta época, convírtese nunha casa menor. É dicir, posiblemente a casa, que antes tampouco dixen, pero ocupaba unha gran superficie dentro do que era o ámbito da cidade,
pois quedou reducida en partes e foi ocupada por diferentes donos. Estes espacios quedan abandonados, parte dos derrumbes prodúcense sobre a propia casa, e hai que presupoñer que xa en torno ao século V o que parte do mosaico e todo eso foi recupado por vivendas que non tuveron en conta para nada a existencia destes mosaicos. Hace un momentito estábamos hablando de otros mosaicos. Yo quería saber en la provincia de Lugo en qué otros lugares podemos encontrar mosaicos romanos. En Lugo, sí, en Lugo conocemos achádegos casuais de algún mosaico, por exemplo, no norte, na costa de Lugo, temos se fora en Ribadeo ou cerca de Viveiro, En Murela, tamén, sí, en Pol, aparece aquí cerca de Doncide, Lugo, en Doncide, en Pol, cerca de hai Vilalonga. un hallazgo dun mosaico de xa fai moitos anos que, por cierto, curiosamente, representa un motivo semellante a este de Lugo. Por lo tanto, hai que pensar que nesto que eu dicía, posiblemente foron os mesmos autores. Pero esos mosaicos, o diferencia de Lugo, claro, Lugo falamos de que é unha cidade, núcleo urbano. Estos mosaicos dos que falo aparecen en contextos de villas rurales, porque é o máis normal tamén nesta época. No século IV, os grandes mosaicos que se conocen, sobre todo no ámbito do noroeste, na península, están relacionados con villas romanas. Carranque, Dueñas, etc. Son grandes villas romanas, propietarios que mellor tiñan unha casa na cidade, pero que tiñan as súas grandes estancias no campo, non? Entonces, 2 ou 3 casos, poucos en Lugo, poucos hai. A nivel do noroeste de Galicia hai bastantes, moitos máis. Vale? O que pasa é que estos están sin estudiar. Foron hallazgos casuales. Nada máis. Moitas gracias por a súa asistencia. Emplazámonos. La siguiente conferencia del ciclo este de desenterrar o pasado será en abril, 12 de abril, será sobre a muralla de Lugo e dará o doctor Enrique Alcorta. Vale, emplazámoslo logo. Veña, graciñas.